Bueno, pois o meu día a día depende moito da época do ano. Agora estamos xa de retirada, porque xa estamos terminando a campaña. Agora xa estamos pensando casi no ano seguinte. O que máis me gusta traballar no rural? Pois a libertad que che dá, organízome eu o tempo, os días. O que menos, que dependemos de tantas cousas, do tempo, de un montón de cousas. E iso sí que é o que máis é difícil de controlar. Solamente co que a xuventud nos vira, os que xa estamos nesto de toda a vida, pois non nos queixar tanto, porque moitas veces somos nosos propios que facemos que a xente non queira vir para o noso sector. Eu creo que hai que motivalos, explicándolle experiencias de xente xoven que se mete no rural e ten unha calidad de vida que non a pode conseguir nunha ciudad nin de coña, e que se decidan, porque ao final este é unha aventura. Eventos como este, de Ence de Terra, son os que poden axudar a que a xente vexa que outra vida é posible no rural, sea cunha explotación hortícola, unha explotación gandeira, ou hai moita innovación agora no rural tamén, o sea que podes innovar no rural tanto como nunha ciudad.